Ola, benvidos a un novo vídeo de Nubes baixo ti. Eu son Eira e neste vídeo, como veides no título, traigo a miña experiencia tanto no bacharelato como na selectividade deste ano. Primeiro de todo, eu este ano cursei segundo de bacharelato pola modalidade de artes. Se queredes saber un poquillo máis de que vai modalidade de artes, que asignaturas e todo eso, xa teño un vídeo que lo deixarei por aquí, así que idelle botar un ollo. Vamos comezar pola experiencia en segundo de bacharelato. Ese curso temido por todo o mundo, que dicen que é horrible, que non vas vivir, que non vas ter vida, que tal. Bueno, a verdade, un pouco así sí que é, pero bueno, sobre todo, eu quero mandarvos un mensaxe de esperanza e de trucos para que vos vaya genial, que vos vaya genial a todos. Así que bueno, primeiro vos contar a miña experiencia rapidamente. Eu creo que é moi importante para segundo bacharelato vir cunha experiencia atrás bastante boa académicamente, quer dicir, pareceme bastante complicado poñerte en segundo as pilas se non fixeches nada nunca. Entón, bueno, como levaba unha disciplina de estudo bastante boa tal, pois simplemente asellen un pouco. Que pasa? Que vos vai pasar fixo en empezar segundo bacharelato, que ides notar que as vosas notas van baixar, porque de repente non son os exames dos profes, sino son exames da ciuga, xa exames tipo selectividade, e ao principio costa acostumarse, sobre todo o ritmo, moitísimos exames a vez. A mí tamén costou moitísimo que non houbera pausa, porque normalmente o esquema escolar está organizado para que acaben os trimestres e haxa vacación, Semana Santa, verán ou Nadal, pero en segundo bacharelato está todo adiantado pola selectividade, entón é todo un non parar. Entonces eso pode resultar un pouco agobiante, pero bueno, eu a verdade é que levei o curso creo que bastante ben. Bueno, sempre tes aí baixóns porque dices que non che dá nota, que non has estudado, que son moitas cousas, que tal, pero bueno, hai que seguir un pouco e sobre todo eu creo que o importante axuda un pouco, inda que, bueno, se non tedes clara a carreira non pasa nada, pero eso, ter unha carreira clara porque tes como objetivo final para a carreira, pero vamos, se non tedes a carreira clara, poñedevos o verán, poñedevos o que sexa, ou poñedevos incentivos cercanos, sempre axuda. Vamos pasar directamente á parte de consellos ou que aprendín eu deste ano, no? Que me serviu. Eu creo que o fundamental é atender nas clases, o sea, eso dache o 60% do estudo e son tantas materias que é indispensable. A veces é verdade que estás aí noutro mundo, que estás cansadísimo, por eso eu que fago se estou na clase despistada e quero atender, pois de repente levanto a man, pregunto cousas e mandan facer un exercicio, ofrézome para estar un pouco desperta e estar activa na clase, porque eso axuda moitísimo. Intentade non faltar as clases, estar atentos, sobre todo tamén hai que establecer prioridades. Cando hai un examen de unha cousa, a mellor tes que establecer unha prioridade, pero nunca perder a mente e nunca perder o enfoque, porque hai xente que, por exemplo, había un exame e faltaba todas as materias para estudar ese exame, pero como é que temos exame destas materias mañá, entonces entras aí un bucle, entón son moitas cousas, son moitos frentes que ter o tempo, pero hai que intentar ilos levando todos ao mesmo tempo, porque senón, malo. Tamén unha cousa que axuda é que vayas estudando xa durante todo o curso un pouco interiorizando as cousas, non? Con mente de isto vou ter que volver a estudar e vou ter que aprendelo para un exame final. Para un exame final no que hai pouco tempo e tampouco te dá a vida para aprenderte cousas que tes dispersas, que non entendes, etc. Acabando con segundo, a min foi bastante ben, foi un lindo tal, sobre todo agobieme no último trimestre porque de repente foi como, Dios, sei que non me vai dar a nota, e que non vou entrar na carreira que quero, tal, e entonces eso foi como tamén un pouco de forza para que os últimos exames me serían bastante ben e hasta me presentei a exames de subida de nota, tal, porque dixen, se non, é que despois me vou arrepentir, porque é verdade, intentade facer todo o que poidades porque despois se sai mal, pois edes de arrepentir, entonces pensade, non costa tanto, é un ano e xa está. Vale, tema selectividade. Cando acabei segundo bacharelato, estaba bastante contenta ca media que tiña, con tal, e entonces veñen os famosos cálculos de nota, non? Empezas a calcular, e se saco non sei que tal, e entón dime conta que tampouco necesitaba unhas notas tan altas en selectividade para poder sacar a nota que quería. Entonces, que fixen? Relaxeime. E sobre todo, entre que a primeira semana de graduación, entre que non sei cuánto, pois tardei bastante en poñerme a estudar en serio, non? Puñame na mesa, puñamos apuntes, pero se me iba a mente, non sei que, e non me concentraba. Bueno, antes de meterme ca experiencia propia selectividade, vou vos facer aquí un breve resumo de como se calcula a nota, porque vou estar comentando cousas e o mellor non o sabedes. Bueno, a nota de selectividade seguro que sabedes que é sobre 14, entonces a nota de bacharelato vale o que ven sendo 6%, entonces tens que multiplicala por 0,6. Despois, a nota das troncais, as medias troncais que son galego, castelán, inglés, historia e a troncal da modalidade, que no meu caso era fundamentos, contan 4 puntos. Os 4 puntos restantes
énchelos coas específicas. Que son as específicas? Por exemplo, no meu caso, cultura e diseño. Noutros casos, física, bioloxía, filosofía, historia da arte, etc. Ese tipo de materias. Vale, que son as ponderacións? 0,1, 0,2 ou non pondera nada. E o que tens que ver é ir á túa carreira e ver que asignaturas te ponderan. Claramente, as asignaturas máis afíns á carreira, en matemáticas, pois matemáticas vai ponderar. Fundamentos da arte e matemáticas non pondera. E así, entonces, faz as específicas segundo un pouquiño xa a carreira que queiras facer. Porque, sobre todo, realmente ten en conta moitísimas específicas porque ao final son o que suben notas. Hai que telas moi ben estudadas, hai que telas moi claras e que che caben a carreira para intentar que che ponderen 0,2. O primeiro día de selectividade, bueno, a noite antes, eu aí me entrou un pouco pánico. Antes de dormir estaba como calculando as miñas notas con todo 5, con menos, en fin, un caos. Pero bueno, vin dormido o resto da noite ben, deiteime cedo, que é algo que vos recomendo moitísimo. O día seguinte bastante cansado, entón é mellor dormir ben, porque total, o que fagas esa noite tampouco che vai servir de moito. Entón nada, fun para ali, para a zona, e a verdade é que estaba máis emocionada que nerviosa, a verdade, estaba como, xa tiña ganas de facela, de quitarme de enriba. Ademais, o primeiro examen era lengua e levaba moi ben, así que nada, senteime, o típico protocolo, non sei que, pegar a pegatina, nos explican como é e nos dan o examen. E eu cando vexo o examen de lengua dixe, non pode ser, o sea, era o examen dos meus soños, o sea, era o que mellor non sabía de cada cousa. Entonces, bueno, empecé aí a literatura, tal, non sei que. Tedo cuidado porque en este empecé pola teoría do libro, non sei que, literatura empecé a escribir moitísimo e isto me deu conta que me quedan 2 carillas de cuadernillo, eu así. E nesas 2 carillas tiña que poñer toda a práctica e un comentario crítico. Bueno, empecé a facer unha letra e nada non o seguinte e super ben cuidadiña, porque claro, eu fun toda relaxada, acostumbrada a nos exames de clase que me podían dar, eu que sei, non sei cuántos folios. Claramente non hai que escribir moito, pero a letra é enorme, moito espacio, porque como non reflexionei. Pero bueno, o bo é que o resto dos exames os fixen todos unha letra e nana, por se me pasaba eso. Segundo era o exame de historia. Chegou o exame de historia e aí xa non me gustou tanto, era o peor tema que me sabía de todos, eu. Entonces nada, intentei facer o que puide, hasta me plantei facer o século XIX que non o estudara, eu estudara o 20, pero bueno, puxeme a facelo igual e dixen, mira, o que saia, algo ten que sair. De historia sei un pouco de baixón, pero dixen, eira a poñerse a tope porque hai que olvidarse dos exames que fixeches e centrarte no que ven despois, porque se estás todo o rato pensando no exame anterior, que si mal me sei ou que si tal, vanche sair os que quedan mal, así que hai que olvidarse do anterior e poñerse pilas novas. Ademais era a hora de comer, así que nos puxemos a comer, puxémonos a estudar galego, que era o seguinte, e nos deu tempo a facer un repaso aí enorme de todos os temas. Nada, o examen de galego tamén genial, tamén os tiñamos moi practicados e moi ensayados, así que nada, super ben. E depois tocaba o examen de inglés, que eu usei así con bastantes boas vibras, e ainda que ao final tampouco me sei tan ben, pero bueno, na miña liña dos exames de inglés. E ese foi o primeiro día, eu cheguei a casa, estaba algo cansa, pero ainda así me puxen a repasar o examen do día seguinte. O día seguinte tiña fundamentos de arte, que era a miña troncal, que bueno, non sei se o sabedes, houve aí unha polémica porque resulta que os exames que nos deron impresos estaban fatal impresos, as cores non eran as mesmas, estaban pixelados, eran cadros non moi coñecidos. Entón, nós, por fundamentos de arte, non estudiamos obras, senón que estudamos autores. Entón, esas obras non as tiñamos que coñecer. Entón, claro, nos analizamos polo que víamos un pouco e ao sair fora, a nosa profe nos ensinou as fotos e era un mundo totalmente diferente. E entón, deses examen saímos todos bastante fastidiados, pero bueno, tamén eu estaba con a mentalidade de, a ver, saiu fatal, sí, pero hai que borrar todo e poñernos co seguinte exame, porque non podemos estar todo o rato pensando no anterior, porque senón non axuda nada. Entonces nada, o seguinte exame era unha das específicas, que era para min cultura, entonces a levaba bastante ben, tal, bueno, me puxen a repasar todo o tempo que quedaba, era unha asignatura que a mí resultaba fácil, entonces nada, fixen o exame, moi ben, e cheguei para casa. Bueno, ese día xa, que non vos contei, xa estaba todo o día con mocos, con tal, o sea, no descanso antes do examen deste de cultura, sabes o típico de que están todos os dos amigos en manga curta, morándose de calor, tú en chaqueta e con frío? Pois así estaba eu. O sea, me estaba entrando que me sendo un catarrillo, unha fiebre, un algo. Vou o día seguinte con cara de... O sea, eu iba con unhas pintas por aí, pero que ese día me deu tanta pereza levantar, o sea, estaba tan mal, pero bueno, o examen ese tamén me saiu ben, entonces saín contenta, tal, e foi como, mira, acabouse todo, ahora a disfrutar do tempo hasta que den as notas, porque tampouco vale de nada estar agobiando todo o rato pensando en que sacaches, que saiu mal, que non sei que, mira, mellor olvidarse. Chegamos un pouco o día de hoxe non, pero fai pouquísimo. Ao acabar o instituto, a miña clase decidimos un grupo, dixemos, oye, a donde imos? Non vamos ir a Mallorca, e dixemos, oye, vamos a París. Así que fomos a París, e estábamos en Disneyland París, na cola de Peter Pan, cando eran tipo a 7:30, tal, xa sabíamos que saían as 8 notas, entón estábamos así como el tipo
refresh a páxina ou mirando non sei que tal. E nada, son as 8:05 ou así e xa nos enviou unha rapaza e as notas xa están tal, bueno. O momento de abrir as notas, eso sí que foi un show, porque bueno, aí claro, se empeza a entrar o que ven sendo o nerviosismo, porque eu ainda que estaba bastante tranquila, tipo, non pasa nada, xa está feito, tal, aí de repente dices que vai ver na pantalla do móvil vai a definir o que ven sendo os próximos anos da miña vida, ou polo menos o próximo ano, porque según o que saques, vas a entrar en un sitio, vas a entrar en outro, vas a estar contenta, vas a estar feliz, bueno, un caos. Entonces eu empecé a agobiar, dixen, ay Dios mío, como saquemos las notas, como non sei que tal. Bueno, empezan a pasar mil cosas por la cabeza, pero bueno, a esto que non sei que, fago así, miro as notas e digo, menos mal, o sea, entrou unha alegría no corpo, unha relaxación, porque, jolín, é que, mira, que horror, o sea, que horror todos os nervios que se entran e toda esa... En fin, entonces nada, vin as notas e dixen, menos mal. Entonces, bueno, a miña nota, é que non sei se dicila, bueno, non a vou dicir, pero bueno, dame perfectamente para entrar na carreira que quero, que en principio é comunicación audiovisual, e creo que a nota me dá de sobra para o que quero. E que nada, que espero que vos resultara útil ou tal, e nada, entonces, si todo vai ben, o ano que ven, estarei estudando fora de onde vivo, me irei a vivir a outra cidade, e compartirei piso con outros estudantes, entonces nada, estou hiper feliz, tamén estou super contenta de que me acompañedes con isto, de como levarvos conmigo, de contarvos... Sí, porque ao final vos vou un pouco contando as miñas experiencias, a miña vida, entonces nada, pois agora vou cambiar totalmente e entonces nada, seguirvos compartindo información, que tal me vai. Espero que vos gustase mogollón este vídeo. Deixos por aquí meu Instagram e meu Twitter co mesmo nome no Saixati, e por aquí esta liña para que vos suscribades, e por aquí o último vídeo por se non o vistes. Un bicos ahora, nube.